Era visto. Kevin delincuente xuvenil. O outro día operaron a miña cuñada da vesícula e alá foi Elvira a quedar a dormir con ela no hospital en Santiago. Non se poden ver, pero cando hai que quedar a dormir cun familiar, a primeira en apuntarse é a miña Elvira, mira. Que tan amiga é de facerse a Marte. Pero que fa limpando, Kevin? Como que fago limpando? A mamá en calquer momento ponse a discutir ca tía Remedios e botana do hospital. E depois, que? Está a casa desordenada e quen apaga cas culpas? Clase de adolescente depravado estima, malo. Pasa para aquí, anda, senta. Senta aquí e ponte a mirar a película, que é un clásico. Pero, que película é? É duns motoristas salvaxes que andan facendo mal polas pistas e polas aldeas de Estados Unidos. Mira, ese é Marlon Brando. Quen? Carlos Blanco? Non, Marlon Brando. Non o coñezo. Non coñezo. Pero se todo o mundo o coñece, home, por favor. Cando eu tiña os anos de Kevin, era o meu ídolo. Que guapo era o cabrón. Vaya, que estilo. Non che gustaría ser como el? Andar cunha chupa de coiro nunha moto criminal, meténdolle medo ás vellas, en vez de estar aquí limpando con esta pinta que pareces a máis nova de Mucha e Nucha. Pero que eu non tiño unha moto grande. Pero te lo cuaz, que é grande, é criminal tamén. Pero tampouco tiño unha chupa de coiro como ten ese. Tranquilo que iso amañámolo agora mesmo. Que? Gustache? A chupa é miña, de cando era rebelde, antes de empreñar a tua nai. Pois sí que está guapa a chupa, O que non entende é por que teño que levar o pitillo na orella. Porque os foraxidos son moi amigos de maltratar o corpo a base de alcohol, hamburguesas, tabaco... Que? Me dixas que non che gustaría ser un mozo rebelde. Home, pois non sei, que teño que facer? Pois moi fácil, o mesmo que falo os sábados en Santa Comba, no botellón, pero con algo máis de estilo, Queimar as rodas do cuad por Santa Comba adiante, atacarlle ás chavalas, dicirlles porcalladas, beber cervexa na rúa, e cometer así algún que outro roubo, pero de pouca monta. Un roubo? Roubar? Queres que me convirta nun delincuente? Que dis, payaso, que dis? Delincuentes son os banqueiros e os políticos corruptos. Ti és un outsider, un runaway, un salvaxe desnortado, pero de bo corazón. Vale. Bueno, pois vou alá. Si me gusta, fillo. Disfruta da túa aventura de rebelde. Vale. Veña, chao. Vamos a ver. O meu deber como pai é guialo para que sexa feliz. E se o rapaz non é agora un pouco rebelde, cando vai ser? Cando empreño unha chavala, teña que casar de penalti e coller un traballo de merda como fixen eu? Demasiado tarde. Que tal, campeón? Como che foi a noite? Que fixeches? Non fixen nada polo que deba preocuparme mentras non me pilla a pasma. Que tan carallagues, que tan carallagues. A ver, acabo con colacao que vas chegar tarde á escola e non quero eu. Non quero colacao, Prefiro unha birra. Deixa a cervexa, pallas, que queres ir cheo á escola ou que? Non penso ir á escola, papá? A miña única escola son as rúas de Lameiro. Pero apaga eso, animal. O pitillo é para levar na orella, non para fumar. Que non quero eu que o tabaco che acabe ca saúde, Traime aquí. Aquí o único que che vai acabar ca saúde a mellor son eu, por ir. Entendido? Así que... échate de caralladas, Quen contaba que ao meterse a rebelde, o meu Kevin José ia sacar o lado máis escuro e violento da familia da nai. Non sei que facer, don Anselmo. Estou desesperado. Botouse a delincuencia juvenil de cabeza. Está descarriado, perdido. Que barbaridade, pero así, dun día para outro. E vese que o leva no ADN. Pancho, aínda que o rapaz sexe un depravado por natureza, alguén lle tivo que invitar a ir polo camiño do mal. Eu que sei. Será internet, os videoxogos, o porro... Pancho, moito cambiaron as cousas. A xuventude de agora xa non se deixa aconsellar polos pais. Déixame falar con el. Verás ti como eu o meto en cintura. Seguro que don Anselmo en dereita. El é deses homes que non se deixan impresionar polas farrucadas dun adolescente que non ten nin media hostia. Vamos, vello, a carteira! Está ben, Kevin. Ten a carteira, rapaz. Pero, Kevin, que che pasou, home? Veña, dame o reloxo. O reloxo! O reloxo non, xa sabes que é un regalo de mamá. Está ben, ten o reloxo. Pero, por favor,
Non me pegues máis. Non me pegues máis. Ah, basta que manda. Foi terrible, Moncho. Apocalíptico. Eu pensei que me cosían navalladas. Bueno, agradézolle, don Anselmo, que non fose polo cuartelillo poñer a denuncia. E un carallo na vela. Acojoneime. Díxeme que se levaban preso e íame buscar con toda a súa banda. A súa banda? Que banda? A banda que montou con Milucho e con Cristian da Chousa. Teña aterrorizado a todo o Lamego. Onte ainda lle entraron ao Chino Yun, cos quads, na tenda. Destrozaronlle todo e roubaronlle os mecheros que tiña de gasolina. Así é todo, que tan amigos son os delincuentes estilo anos 50 dos chisqueiros de gasolina, eh? Que terán? Moncho, faime caso. Eu non volvía a casa ata que os geos saquen a Kevin dali. No estado en que está pode facer calquera atrocidade. Iso foi o que lle dixen eu a Lino. Dixenlle, non lle leve o correo a Moncho á casa que poder bater con Kevin. Pero non me fixo caso. A ver, tranquilos todos, eh? O meu Kevin querelle moito a Lino, eh? Para ele é como un segundo pai. Malo será que lle faga dano. Dame os cheques, carteiro! Che digo que xa non se mandan cheques ao portador, agora o que se estira é a transferencia bancaria. Pois entón, dame a carteira. Vale, aquí está. Pero advírtoche que son funcionarios de correos. E se me atacas a min, todo o peso da miña organización vai caer sobre ti. E somos moi poderosos. Pois, sabes o que opino eu da tua organización? Ese é o que opino, ese é o que opino. Así que, se queredes vir a por min, xa sabedes onde estou. Venir mía, Pois se vos atrevedes, vos, Ainda por riba de macarra, temerario. Pero como se lle ocorre ir contra unha organización tan vingativa como é Correo? Eso non é o peor, no. Mirad o que me acaba de mandar Elvira. Unha mensaxe. Botáronme do hospital. Vou para a casa, xa me tarda estar con vos. Xa me tarda a min. A ver como lle conto eu que en 2 días que estiven ao cargo de Kevin José o convertí nun delincuente juvenil. Hola, Moncho. Hola, cariño. Ai, aquí. Non sabes que contenta estou de estar na casiña, Ai, mira, veño da Sanidade Pública ata aquí. Non sabes que discusión coa miña irmán porque a pobre non quería mexar na cuña, oides? Faz-me unha idea. E o neno? Elvira, hai algo que che teño que comentar sobre o noso fillo. Que? Perdemos. Que dis, Moncho? Non me asustes. Que, Porila? Xa estás aquí, pois faime algo de papeo. Pero ti que carallo estás fumando? Que movas o cu, que teño fame. Xa vos dixen que este lado escuro e violento o sacou Kevin da nai, non de min. Fumando na casa, queimando a alfombra. Eu mato! Home, o Kevin merecías. Pero Elvira ensañouse dunha maneira con el... Pasa, desgraciado! Pasa! Toma! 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 Esto por chamarme pulida! Eu quería mediar para salvar o rapaz, pero non me atrevín por medo a levalas. Isto por chamarme papel a miña comida! Isto por desgraciado! E por fumar! Isto por... Isto por... Isto... Toma! Regalo! Diablo! Que te mato! Onde vas? Onde vas? Aí! Isto... Para que aprendas a non facer máis! Toma! Xa está. Cariño, voume a duchar. A ver se amañá destíalo o neno un pouco ao salón, que isto está feito un asco. Xa sabes, home, xa sabes que ela cando bota unha temporada con súa irmá ven envenenada. Xa, pero meterme unha malleira así por tirar unha cabicha ao chan tampouco ten moito sentido, por favor. Non é nada, Kevin. A min deixoume hospitalizado 1 mes cando descubriu que a deixei embarazada. Pasouse unha rebeldía de volta. Pois a min tamén se me vai pasar o de volverme rebelde, Hombre, claro, logo. Normal, quedaches amansado. Pero mira, eso significa que te estás facendo un home. Na, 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 na. Na, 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 na.